Moi buenas. Outro venres máis aquí, que vos agradezco, lóxicamente, a vosa presenza. Moi bons días. Estamos para dar contas de novos recursos aprobados na Xunta de Goberno que vimos de celebrar. Mobilizamos 7,8 millóns de euros para infraestructuras deportivas, cultura, benestar social e investimentos en concellos. O detalle, 80.000 euros para a mellora da mobilidade peonil da estrada provincial EP 9704, Igrexa de Caleiro, en Vilanova de Arousa. Outros 80.000 euros para mellorar infraestructuras deportivas en Dozón. 170.000 euros para o Rías Baixas Film Fest. 500.000 para a reparación da ponte sobre o río Tea en Mondariz Balneario. 3 millóns de euros do plan de cofinanciamento dos servizos sociais comunitarios municipais para 51 concellos, 4 millóns de euros para que 18 concellos realicen investimentos ao beiro do máis provincia, e xa para rematar, quero aproveitar hoxe que é o Día de Europa para informarlles da viaxe que realizarei a vindeira semana á capital da Unión, a Bruselas, para abordar asuntos de interese para a provincia. E comezamos, e facémolo con recursos para concellos, en este caso para infraestructuras de titularidade provincial no Concello de Vilanova de Arousa, porque aprobamos o convenio para o proxecto de mellora da mobilidade peonil na estrada EP 9704, Igrexa de Caleiro, xa digo, en Vilanova de Arousa, e é unha actuación que vai a contar cun orzamento de algo máis de 80.000 euros, donde o 80%, é dicir, 65.000 euros, é aportado pola Diputación e o restante polo Concello de Vilanova. O Concello de Vilanova, a suma dese 20% máis das expropiacións que tamén ten que asumir e costear, ascende a 22.000 euros esa aportación. A actuación vaise a realizar nun treito de 100 metros de longitude, onde vamos a crear un itinerario peonil, e aí, pois, vaise a executar un treito de beirarrúa de ancho variable, onde o mínimo vai a ser de 2,5 metros, unha nova rede de drenaxe, canalización soterrada para o alumeado público, vaise a renovar a capa de rodadura da calzada e tamén a sinalización horizontal no treito afectado. E que pasamos ora a deporte, en concreto para anunciar recursos do segundo plan extraordinario de infraestructuras deportivas, porque esta semana destinamos algo máis de 80.000 euros para o Concello de Dozón para que así poda sufragar a construción dunha pista multideporte no Castro. E con estes recursos vai crear unha pista para a práctica de fútbol, fútbol sala, baloncesto, balonmán, voleibol, tenis, bádminton e outras disciplinas deportivas. En este plan extraordinario de infraestructuras deportivas seguimos avanzando, achegando recursos aos concellos e que está a provocar unha mellora como nunca antes nas instalacións deportivas destes concellos e a modernización das mesmas e incluso dotalas con novas infraestructuras como é o caso de Dozón, un plan que conta con 8 millóns de euros, o doble que o ano pasado. E de deporte pasamos á cultura, porque, como anunciei aquí mesmo no Pazo Provincial hai uns días, aprobamos o reparto dos 170.000 euros para a celebración de festivais audiovisuais na provincia que englobamos baixo a marca Rías Baixas Film Fest. En total, imos conceder 6 axudas a 6 festivais da provincia de Pontevedra. 37.000 euros para o Playdoc, o Festival Internacional de Cine e Documental de Tui, que se está a celebrar estes días. 33.000 euros para a edición número 22 do Festival de Cans que presentábamos esta semana. 30.000 euros para o FIC Bueu, o Festival Internacional de Cinema de Bueu. 25.000 euros para a 10ª edición do Festival de Cinema de Pontevedra, Novos Cinemas. 24.000 para o Curtas Festival do Imaxinario 2025 que se desenvolve en Vilagarcía e 18.000 para a 9ª edición do Galician Friki Film Fest. Son, como sabedes, 5.000 euros máis que o ano pasado para apoiar estes festivais e o ano pasado
ano 24 incrementamos con respecto ao ano 23 en 20.000 euros. E son festivais comprometidos co mellor cinema internacional e tamén co desenvolvemento do sector audiovisual galego. Propostas únicas, ademais que atraen a milleiros de visitantes cada ano a nosa provincia e dos que nos sentimos tremendamente orgullosos. E volvemos a falar de infraestructuras en estradas provinciais. Antes era Vilanova, pois agora nos concellos de Mondariz e Mondariz Balneario, porque, en concreto, hoxe aprobamos o proxecto para as obras de reparación de danos na ponte sobre o río Tea na estrada provincial EP 4401 Mondariz Balneario Fozara, que conta cun orzamento de €500.000. E é unha intervención necesaria para reparar os danos estruturais que detectou a inspección que se realizou nesa ponte, que foi feita por técnicos, e, de feito, o pasado mes de outubro, nunha reunión que tuven co alcalde de Mondariz, Pablo Barcia, foi un dos asuntos nos que avanzamos e adquirimos o compromiso de reparar esa ponte. Polo tanto, aquí xa non son as palabras, senón os feitos, os que demostran que somos un goberno municipalista e comprometido cos concellos. E seguimos falando de apoio aos concellos, en este caso, con cuestións relacionadas co benestar social, porque aprobamos a concesión dos 3 millóns de euros do Plan de Cofinanciamento dos Servizos Sociais Comunitarios Municipais que beneficiarán a 51 concellos de menos de 20.000 habitantes da provincia. En concreto son 1,2 millóns de euros para sufragar a prestación directa do Servicio de Axuda no Fogar e preto de 1,8 millóns de euros para cubrir os custos de persoal dos servicios sociais comunitarios nos concellos. En cada un destos 51 concellos de menos de 20.000 habitantes, a contía que van a recibir oscila de entre os 23.000 euros e os 110.000 euros. E xa, para rematar cos asuntos da Xunta de Goberno, fago dando conta de novos recursos do Plan Máis Provincia 2025, porque hoxe aprobamos 4 millóns de euros para 18 concellos e son axudas que vai a permitir realizar investimentos ao abeiro da liña 1 deste plan. Liña 1 que é a de investimentos, como decía, como é habitual, cando vos remitamos a nota de prensa, pois irá ao detalle, pero a grandes rasgos adiantarvos que a Illa de Arousa, Campo Lameiro e Tomiño recibirán 450.000 euros que lles vai a permitir complementar o financiamento dos seus respectivos proxectos dos que xa contan con financiación a cargo do Plan Extra. Estos tres proxectos que se van a executar nestos tres concellos van a mobilizar un total de 2,2 millóns de euros e logo destinamos outros 3,6 millóns de euros que vai a financiar investimentos nos concellos da Cañiza, a Estrada, As Neves, Cambados, Covelo, Lalín, Moaña, Mondariz, O Porriño, Redondela, Sanxenxo, Valga, Vilaboa, Vilagarcía e Vilanova de Arousa. Así que avanzamos unha semana máis no reparto de fondos do plan máis ambicioso de obras e servicio, do que está dotado con máis dotación económica na historia da Diputación, 48,2 millóns de euros, e dos que xa levamos distribuídos máis de 28 millóns de euros. E como dicía, ao principio, hoxe conmemoramos o Día de Europa. Estamos a falar de algo máis que un territorio, é un proxecto de paz, de benestar, de prosperidade común, e Pontevedra non é só unha provincia europea, senón que tamén europeísta. E non só porque milita neses valores, senón porque a pertenza á Unión pois ten dado mostras de que é moi bo para a nosa xente. De feito, abonda ollar as 40 iniciativas que estamos levando a cabo desde esta casa, que estamos a executar en todos os eidos. Cooperación, reto demográfico, acción comunitaria, digitalización, todas elas financiadas con fondos europeos. Pois ben, eu, aproveitando este Día de Europa, quero informarlles que a vindeira semana estarei en Bruselas, cando o deputado de Fondos Europeos, Javier Tourís, para manter na sede principal da Unión distintas reunións de interese para a provincia. Será de mércores a venres,
manteremos encontros coa Fundación Galicia Europa para mellorar o posicionamento da provincia nas redes de traballo europeas, levaremos a nosa política de turismo sustentable e desestacionalizado nunha reunión con Partenalia á Rede Europea de Gobernos Locais, estaremos con membros da Comisión de Desenvolvemento Regional e estaremos tamén apoiando a presentación das denominacións de orixe vitivinícolas galegas. Europa importa e aporta. Así que queremos ter presenza ali, levar os nosos proxectos, enriquecernos con outras experiencias de éxito que se poden aplicar na provincia e que seguro que será moi útil. E, por a miña parte, pois non teño máis nada que trasladarlles, salvo que haxa algunha pregunta por parte de... Moi ben, pois, moitísimas grazas e moi bo día a todos. Venga.